Rosa está preparada, pero antes imos coa decisión do xurado vai de baile. A ver, Leni, que Leni, vamos a ver que dixo o xurado, logo vamos con Rosa. Bueno, xa estamos, xa chegou o noso xurado, xa deliberaron, que seguro que tiveron moi difícil porque as dúas parellas o fixeron moi ben. E hoxe o voceiro do xurado vai a ser Enrique Penabad. Enrique, contanos como os fixeron as nosas fanecas malignas e os caralludos de Sardoma. Ben, pois imos comenzar polas fanecas aos cales lle damos a benvida a este concurso. De todos os xeitos, como é a primeira vez, pois tamén digamos que o que dicimos a todos que se lles notou un pouquiño ese debut diante do público e o escenario logo, non? De todos os xeitos, a actuación fixerona moi limpia, tanto na execución dos puntos como no dos enlaces. Sí que vos vamos a pedir unha cousa, que cando sallades ao escenario que disfrutedes, entonces que queremos vervos máis forza, tanto a Belén como a Pedro, calquera dos, máis forza, que vos soltedes e buscar, arriscar un pouquiño máis. É a primeira semana, non? Estou dicindo que admitimos, reconocemos que é a primeira, pero entonces estamos dando consellos xa. Polo demais, pois, bueno, a escolma de puntos foi sinxela, tamén a poder ser hai que arriscar un pouquiño máis. Pois, forte aplauso. Pero polo demais moi ben. Moi ben, moi ben. Para as fanecas malignas de Redondela. Imos agora con caralludos, non? Os caralludos de Xa Sardoma. dixeron tantas cousas boas deles. Non máis. Ben, os caralludos de Sardoma xa levaban 5 semanas con nós. Bueno, hoxe parece que como era o último día quixéronos deleitar coa súa mellor actuación, sin duda. Simplemente non había máis que mirarles para a cara con que alegría, con que satisfacción o fixeron. Ainda que, bueno, houve un pequeno deslize aí na muiñeira, pero de todos os xeitos, en chiste de seu escenario, a escolma de puntos foi moi xeitosa, e como acabo de dicir, sin duda, a mellor actuación das 5 que vos vimos. Pois forte aplauso para os caralludos. Semana a semana, os nervios parece que non estamos. Bueno, xa son uns veteranos. Decisión final ou vamos co agarrado? Bueno, co agarrado, 2 apuntes nada máis para as fanecas. Vimos así con unha maneira de bailar de parella moi tradicional, a antigua usanza. Sin embargo, pois os caralludos nada, xa o fixeran ben, disfrutaron antes e seguiron disfrutando no agarrado. Xa, acabar a temporada. Levan verbena moitas verbenas. O fin de festa xa. Bueno, logo vamos coa decisión final, non, Leni? A ver, escoitamos a emoción. Ben, pois dito, en vista de que máis ou menos, digamos que nas súas cousas tuveron os dous algún detalliño, pois dámosles empate ás fanecas e aos caralludos. Empate, o que significa, por tanto, significa que os caralludos de Sardoma xa están clasificados para a seguinte fase. Por tanto, a vindeira semana teremos unha nova parella en sustitución deles, porque xa se clasifican automáticamente con 5 puntos. E veremos de novo as fanecas a vindeira semana. Señoras e señores, gracias, membros do xurado. Vamos falar con Rosa do mal de ollo e con Tete Delgado do mal, as túas. A mí interesa a mí tamén interesa. Pero antes vamos a ver os resultados e logo falamos con Rosa. A ver, para que a xente na casa poida ver como queda o taboleiro do Vai de Baile. Con 5 puntos os Arbantes de Pallo Saco, tamén con 5 puntos os Golfiños de Ribeira, tamén os Caralludos que os acabaron ese 5º punto. Con 3 puntos temos os Moinantes de Ourense, 2 puntos os Trangalleiros de San Miguel e con 1 punto temos as fanecas malignas que volven a semana vindeira.